Silencio. Para ti, Rosalía. Máis alto. As Empieza outra vez. nenas e os nenos do Empeza outra vez. Máis alto. Para ti, Rosalía. As nenas e os nenos do CEIP López Ferreiro e do CEIP Casas Novoa queremos agasallarte polo teu cumpleanos. A ti, Rosalía, muller e poeta, que segues viva entre todos nós cos teus poemas que falan de temas tan actuais como o amor, a soedade, a nosa terra, a nosa lingua, a emigración. Grazas por acompañarnos ao longo da nosa vida. Non te esquecemos. Adiós, adiós, montes e praos, igrexas e campanas. Adiós, xares e arena, cubertos de enramado. Adiós, vidán alegre, muíños e hondanadas, Conxo, o do castro triste e as soidades plácidas, San Lourenzo escondido cal un niño entre as ramas, Valvís, para min sempre, o das fundas lembranzas, Santo Domingo, donde canto eu quixen descansa, vidas da miña vida, anacos das entrañas, e vós tamén, sombrías das paredes solitarias, que me viches chorar soia e desaventurada. Adiós, sombras queridas, adiós, sombras odiadas, outra vez os vais vento e fortuna para lonxe me arrastra. Os mesmos verdes campos, as mesmas torres pardas de catedral severa ollando as lontananzas. Mais os que agora deixo, tal como a fonte mansa ao no verdor da vida, sin tempestad nin vagas. Cando eu tornaré, víctimas da mudanza, terán de présa andando na senda da lembranza. E eu, mais eu, nada temo no mundo que a morte me tarda. E esta é, neste momento, unha residencia universitaria que pertence á orde dos xesuitas de aquí de Compostela, vale? Pero esto, hai algo máis de 150 anos, foi el Liceo de la Juventud. E aquí se formou Rosalía. Formouse en debuxo, en francés e completou estudios musicais tamén. Rosalía estudia e vive aquí dos 18 aos 19 anos, de 1855 a 1856. Pero non só se forma, senón que aquí tamén coñece a referentes da cultura galega, como Aurelio Aguirre, Eduardo Pondal e Manuel Murguía, co que despois casará. Estes referentes da cultura galega son os encargados, en certa medida, de impulsar a identidade galega que estaba, bueno, pois agochada, case non se sabía dela. E aquí Rosalía tamén empeza a escribir La Flor, que é a primeira obra que escribe e que se publicará un ano máis tarde, en 1857. Vale, esta obra está escrita eso, en castelán, Rosalía aínda non escribe en galego ata 6 anos despois, e algo que debedes saber, sobre todo agora o Colegio Ferreiro que estades traballando sobre a Idade Media, Rosalía pensaba que ela era a primeira que escribía en galego, porque ata o momento se descoñecían as cantigas medievais. E agora elas farán o recital. Xa sou tarde, miña vella, tarde que se San Joaquín, que abofé es falangueira, falangueira entretenida. Meniña por ben falada,. Grande miña Flora, miña filla, miña filla, sen arrimo no mundo desde que nacín, porquiña, de porta en porta, menina, tiven que pasar a vida, e cando a vida pasa, que busca, e cada vida pasa, fai vida de peregrina, que busca petrificando o pato todos os días, de cota en lares alleos, de cota en estrañas vidas. Hai que deprender entonces por non morrer coitadiña. O chío dos paxariños, o reclamo das pombiñas, o ben fora que se comprase a humildade máis atrevida. Moito sabes, miña neta, moito de sabiduría. Quen puidera corre mundo por ser como vos sabiduría. Na literatura e consolidar un conxunto de valores que servisen como base na consciencia histórica do ser galego. Pero López Ferreiro non viviu aquí moito tempo porque con 25 anos xa estaba en Madrid. Cando regresou a Galicia preferiu asentarse en San Pedro de Vilanova, no concello de Vedra. E mentres, a súa casa ía sendo alugada. No seu andar deste edificio no que hoxe asenta o Instituto da Lingua Galega, residiu o matrimonio de Manuel Murguía e Rosalía de Castro entre 1863 e 1865. Por tanto, mentres Rosalía viviu aquí, sae á luz, por suscripción popular, o libro Cantares Gallegos, inicio do rexurdimento da literatura galega e motivo de orgullo dun pobo que ao verse reflectido nos seus poemas tomou conciencia da súa propia dignidade. Pero Rosalía viviu en distintos lugares da cidade tanto antes como despois de casada. Na rúa da Conga, por onde pasaremos, no Arco de Mazareros, moi preciño de aquí, na rúa do Vidal, na rúa de Altamira, por onde viñemos, na rúa da Senra, no Hórreo. Parece que a nosa Rosalía non tiña cor. Nos camiños desertos, ensangrentando os pés nos eixos duros, fun chegando ao luar dos meus cariños, imaxinando espantada, os meus neniños estarán xa espertos? Iluminado lugar de As Barreiras, tamén chamado Campos de Sarao. Que ningún apareciu. Desde que te quixen ingrata todo acabou para min, que eras ti para min todo, miña gloria, meu vivir. De que pois te queixas máis, de que pois te queixas ti, cando sepes que morreras por te non complácelas. Por o cravo me cravaches, con ese teu maldicir, con ese teu pedir tolo, que non sei que quer de min. Pois dinche canto dar puido, avariciosa de ti. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir. Nin eu teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. De xente anónima de Santiago e os nenos de toda Galicia. E é que o señor Fraiz solicitou dous mestres galegos a conveniencia de que os nenos das escolas galegas cooperasen na homenaxe. Deste xeito, céntimo a céntimo, obtívose unha importante cantidade. Na parte posterior do monumento, en pedra de Novelda, está representada a xente humilde do pobo galego, cuxas vicisitudes inspiraron a Rosalía, entre elas a da emigración. Miña terra, terra onde me criei, montiñas que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que moe o vento, paxariños piadores da casiña do meu contento, muíño dos castañares, noites claras do luar, campaniñas tumbadoras da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lles daba o meu amor, caminiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. Adiós flores contentes, a casa onde nacín, deixo a aldea que conozco por un mundo que non vin. Deixo amigos polo estraños, deixo a veiga polo mar, deixo o fin canto ben quero, quen poidera non deixa. Mais o pobre é mal pecado, a miña terra nem miña, que as traín de prestado a vera porque camiña o que naceu desdichado. Téñovos, pois, que deixar, hortiña que tanto amei, fogueiriña do meu lar, arboriños que plantei, fontiña do cabañal. Adiós, adiós, que me vou, erviñas do camposanto, donde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Adiós, Virxe da Asunción, branca como un serafín, lévovos no corazón, díxolle adiós por min, miña Virxe da Asunción. Xa se oín lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar, para min, ai, foi aguiño, nunca máis has de topar. Xa se oen lonxe, máis lonxe, cada balada é un dolor. Triste e sonora, cando ao raiar do día o toque d'alba toca. No espazo silencioso soa melancolía, as túas badaladas non sei que despertares me recordan. Foron algúns tan puros como o fulgor da aurora. Outros que de esperanza enamorados souberan, e a de derradeira inquietos, mitad luz, mitad sombras, mitad un placer sin nome e mitad unha sorpresa.